Os nacionalistas de Chantada xa presentaran unha moción preguntando polo proceso de contratación dos monitores do campamento de verán. Agora van ampliar a moción onde se suman outras dúas novas contratacións. Facemos unha ampliación da moción, non? Lembrades que, xa comentamos de que presentábamos unha moción, unha iniciativa pedindolle explicacións ao equipo de goberno pola contratación de monitores no verán para unha actividade de ocio e tempo libre, e que se fixo por un decreto da alcaldía, e entón agora nos atopamos con que hai unha nova contratación, neste caso de 2 persoas para o servizo de limpeza, e que tamén se fan por decreto, non? Creemos que, igual que no caso dos monitores, había que facelo no pleno, declarando a urxencia e declarando a necesidade de que este contrato se tiña que haber feito, pero ademais coa salvedade que se tiña que haber feito cunha oferta de emprego, unha oferta pública de emprego, non? Seña pa 2, seña pa 1 ou seña pa 11. Entón, queremos pedir explicacións, queremos saber o que pasou, porque se fixo así e as consecuencias que poda traer un tipo de un contrato deste tipo, non? Creemos que o xeito, como xa dixemos daquelas, o xeito digital, a contratación a dedo, creo que xa non estamos no século XXI e as cosas se deberían de facer de outro xeito, non? Este Concello, se está lucindo con este tipo de actuacións. Segundo os nacionalistas, os traballos contratados son para edificios públicos, a Casa da Cultura, a Gardería e os colexios. Xa fixemos no seu día un relatorio